Reunión esta mañá para avanzar na implantación do transporte metropolitano en Ourense. Hoxe seguimos dando pasos firmes para neste proceso, evidentemente que é un proceso moi complexo, a cantidad de partes que estamos implicadas, de administracións que estamos implicadas, e o elemento máis importante foi que o contrato a licitación do contrato de transporte urbano en Ourense está licitada. De feito, o luns nos comunicaron que remata o prazo de presentación de ofertas e, por lo tanto, vai en tempo. E isto é fundamental porque sin ese contrato que permite a extensión de líneas, que é no que estamos traballando agora mesmo nesta primeira fase, non podería ser posible. As liñas sobre as que se van a actuar están determinadas e os concellos afectados deben determinar tamén as frecuencias que se queren implementar. Unha vez que isto este feito así, pois xa entraría a adjudicataria do contrato a implementar efectivamente as condicións concretas desta execución. E por outro lado, hai outros concellos e parte destes concellos que non resultamos afectados por esta primeira fase de implementación de líneas, que non resultan afectados, de ampliación de líneas, e aí é onde entra outra parte que é a reordenación, de acordo con este mapa, do transporte metropolitano da Xunta. Estaban representantes da Xunta, aos que trasladamos toda esta información e que están nesta mesa no primeiro momento, para que eles vayan facendo tamén o traballo de reordenación das líneas do transporte metropolitano da Xunta adecuados a esta nova realidade que estamos a construir entre todos. Luís Menor cree que están no bo camiño. Por outra parte, tamén se constata de maneira inequívoca a vontade de todos os que estamos neste proceso, sea nos concellos, sexa a Diputación, sexa a Xunta, de remover todos os obstáculos para que este transporte se poda implantar. Por lo tanto, é un proceso complexo, pero é certo que vamos dando os pasos dun xeito creo que bastante adecuado, e que, sin crear falsas expectativas, pois entendemos que, desde logo, o camiño que estamos levando é o axeitado. Así que a valoración